Radio Burela, 107.7 FM. Boa tarde, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte en Radio Burela, aquí no 107.7 de FM. Saúdo a Ramón González, con Matías Niceza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil gravando o programa para que non só o poidades escoitar, senón tamén ver na canle de YouTube do Burela Pescado Rubén. Cara e cruz para os dous equipos mariñaos que competiron na pasada fin de semana. O Pescado Rubén feminino foi capaz de levar os 3 puntos nunha das pistas máis complicadas da primeira división, a de Ourense en Vialia, mentras que o cadro masculino perdeu en Vista Alegre no derbi galego que o enfrontou ao Noia Portus Apóstoli. No programa de hoxe imos falar dos dous partidos cos adestradores, con Julio Delgado máis con Juanma, e imos tamén falar cos nosos convidados de hoxe, aos que imos saludar. Boa tarde, Gustavo. Buenas. Boa tarde, Nicolás. Buenas. E boa tarde, Cristian Fustes. Hola, boas tardes. Gustavo Enrique Marchesan e máis Nicolás López foron representantes do Burela Pescado Rubén na fase previa do Campeonato de España sub-16, no que competiron coa selección galega. Falaremos con eles da súa experiencia nese campeonato e tamén co seu adestrador no KDTA, pois da marcha dese equipo do KDTA. Imos empezar por a alegría desta pasada fin de semana polo equipo feminino. Ourense en Vialia 4, Pescado Rubén 5, os tantos de Cilene en 2 ocasións, de Dani, de Lara e máis de Tai. O equipo burelés pois foi capaz de refacerse desa derrota por 6-1 na pista do Leganés e de unha mostra de carácter ganando, pois, como comentábamos, nunha das pistas máis difíciles da primeira división feminina. As burelesas, superaron varias dificultades. A primeira, ir por detrás no marcador co gol de Sara Moreno no minuto 8 e despois as expulsións de Daini e de Taini Meneces. Logo deste triunfo, o Pescado Rubén feminino suma 31 puntos, é terceiro, ten o mesmo botín que o segundo clasificado, o Alicante, e segue como líder por agora o Atlético de Madrid, que está intratable con 34 puntos. A competición volverá na fin de semana do 13 de xaneiro cun partido en Vista Alegre contra o Guadalcacín. Hai uns minutiños falábamos con Julio Delgado, o entrenador xunto con Lucas do equipo feminino, e falábamos pois un poquinho dese partido, desa traballada victoria en Ourense e tamén pois do parón, de que pensan traballar neste descanso ata o día 13. Isto é o que nos contaba Julio Delgado. Delgado, benvido a Xogo Bonito. Hola, moi buenas tardes. Bueno, o equipo deu unha mostra de fortaleza, non? De carácter despois da derrota contra o Leganés ganando en Ourense. Sí, la verdad es que dimos un salto muy grande, un golpe muy grande después del mazazo que nos llevamos en Leganés. El equipo supo reaccionar y llevarse los 3 puntos de una cancha muy difícil. Bueno, elas tiñan moita calidade, moitas xogadoras internacionais, ademais póñense por diante a xiña, o que, bueno, pois pode crear dúbidas, non? Despois da derrota que colleitastes en Leganés, pero foi todo o contrario, non? Pasastes do 1-0 ao 1-2 en poucos minutos. Sí, la verdad es que la reacción, el partido estaba bastante igualado, encajamos un gol de estrategia que, bueno, siempre duele, pero la verdad es que las chicas reaccionaron de maravilla y enseguida, pues bueno, como bien dices, nos pusimos con 1-2 y antes de acabar la primera parte, pues bueno, con el gol de Lara, con el 1-3, pues ya fuimos mucho más tranquilos al descanso. Chegates ao descanso con 1-4, un resultado bastante claro, pero bueno, máis problemas logo, despois do descanso, afrontades 2 inferioridades, non? E os últimos segundos incluso con 5-3. Como se comportou o equipo diante desas dificultades? Bueno, espectacular, la verdad es que, como bien dices, tuvimos 2 inferioridades. La primera la defendimos muy bien. Supimos aguantar esos 2 minutos con inferioridad numérica y yo creo que, bueno, no estuvo ahí la clave del partido, pero sí, la verdad, mentalmente nos dio una fortaleza extra y los últimos minutos pues los supimos trabajar mucho mejor que ellas. Y bueno, la otra inferioridad que tuvimos, pues bueno, ya con 4 contra 3 veían que no podían marcar gol y bueno, sacaron por 3 jugadores incluso y bueno, así es como recibimos el gol, pero la verdad es que el equipo se portó muy bien en defensa.
Decías que a pesar desas dúas inferioridades non foi un pouco a chave da victoria, de ganar en Ourense. Cal foi para ti esa chave? Bueno, yo creo que la primera parte fue muy buena. Mostramos una solidez bárbara a la hora de defender. En ataque nos veíamos con bastante fluidez, tuvimos bastantes llegadas y el equipo cogió muchísima confianza de cara a la segunda parte. No nos relajamos con 1-3, no 1-1, 1-4 como ponía en la prensa, sino 1-3, y bueno, fuimos capaces de ese trabajo que habíamos hecho durante la primera parte, pues alargarlo hasta el final. No bien sin sufrir, porque bueno, se nos acercaron en el marcador, pero supimos reaccionar y poner otra vez 2 goles de ventaja, y bueno, esa fue la clave, la concentración del equipo y sobre todo no relajarse en ningún momento en la segunda parte. Volveu o equipo ao nivel mostrado ante Poio, ante Jimber Roldán? Sí, la verdad es que, bueno, en líneas generales hay que decir que después de 13 jornadas el equipo está haciendo una gran temporada. Estamos a 3 puntos del líder, somos muy sólidos en nuestra casa y bueno, tal vez el lunar que podemos poner es esa derrota abultada en Leganés, pero bueno, a lo largo de una temporada habrá que pensar que siempre tienes un mal día. Como bien está claro, no nos hizo bien el parón, pero bueno, hay que tomar referencias y bueno, que no nos pase ahora con este otro parón que hemos tenido y desde luego cuando volvamos el próximo día contra Cádiz, pues bueno, afrontar el partido con las máximas garantías para sacar los 3 puntos. Julio, no partido expulsaron tamén a Sara Moreno. Xa falábamos de dúas inferioridades pola vosa parte. Foi un partido con dureza ou que opinión che merece a arbitraxe do encontro? Que va, en absoluto. No, incluso hemos jugado derbis muchos más duros, con mucho más contacto que este. Lo que pasa que, bueno, perdón, a veces se tuercen los partidos, los árbitros no es que no estén acertados, pero bueno, a veces son situaciones, bueno, por ejemplo, la segunda tarjeta de Tai, pues es que viene desde fuera del campo, no con querer hacer trampas, sino buscar una situación de buscar el balón y bueno, por esa ridiculez pues le muestran la segunda tarjeta amarilla. Que va, en absoluto fue un partido bronco, sí fue disputado, porque bueno, ellos buscaban el meterse ahí arriba contra un rival directo y bueno, nosotros no queríamos desprendernos de las primeras posiciones, entonces sí fue competido y disputado, pero en ningún momento fue bronco para que fuera un partido en el que hubiera 3 expulsiones, en absoluto. Bueno, quizáis o único lunar, Julio, do equipo. Falabas da gran temporada que está a facer, está aí a nada a un partido do Atlético de Madrid a 3 puntos. Quizá o único lunar segue ser un pouco a defensa, non? 6 goles en Leganés, 4 en Ourense. O equipo necesita facer moitos goles para sumar puntos, non? Sí, la verdad es que ofensivamente estamos de maravilla, porque este año la verdad es que estamos viendo puerta con mucha facilidad y haciendo muchos goles, pero también estamos descuidando la faceta defensiva. Soy partidario de un juego bonito, de que este equipo puede mostrar y puede querer el balón, y cuando tienes el balón, pues bueno, en el fútbol sala femenino muchas veces te penaliza en errores que el contrario aprovecha. Yo creo que esa es la razón. Debemos tener muchísimo más cuidado en la elaboración, en las pérdidas de balón, porque al fin y al cabo yo creo que el 70, el 80, el 90% de los goles encajados o son de estrategia o son errores nuestros. Defensivamente 4 contra 4 estamos muy bien, el equipo está muy bien posicionado, tiene los conceptos defensivos muy asimilados, pero bueno, como es un equipo que propone, que le gusta jugar a fútbol sala y que no busca el pelotazo, pues bueno, a veces pues pasan estas cosas que hasta que asimilas un poquito y las jugadoras van cogiendo esa responsabilidad, pues pagas este canon que es el excesivo goles que llevamos en contra. Marchades de vacacións co deber cumplido, como decíamos, 3 puntos de diferencia co Atlético de Madrid, igualadas co Universidade de Alicante, que está aí con vos. Bueno, como estás preparados estes días esta volta de competición, Julio? En que farás máis fincapé? No apartado de recuperación, táctico, físico? Bueno, lo que está claro es que tenemos que acabar la primera vuelta con 2 victorias
Se está poniendo muy dura la competición, hay bastantes equipos involucrados, que eso es bonito. Hoy en día ver una competición así en la cual pues bueno, se encuentran 3-4 equipos por la disputa de un título es mucho más bonito de cara a todo, a la competición, al espectador, a todo. Y bueno, sí, como bien has dicho antes, pues seguiremos trabajando y haciendo hincapié sobre todo en ese aspecto defensivo y sobre todo pues bueno, encarrilar los partidos, encauzar los partidos bajo una defensa más férrea, para que no tengamos que, si hacemos goles pues muy bien, pero no sufrir tanto ni tener que hacer esa cantidad de goles que a veces nos hace falta para ganar. Bueno, Julio, pues moitas gracias por atendernos. Feliz 2018, un ano que sexa de moitos éxitos e moita sorte para o Burela Pescado Rubén. Muchas gracias a vosotros, igualmente. Feliz año a todos. Pois imos falar despois do equipo femenino, vamos falar de fútbol sala de base, imos falar cos nosos convidados de hoxe. Como dicíamos ao inicio do programa, temos a 2 xogadores que representaron a selección galega sub-16 na fase previa do campeonato español que se disputou en Murcia neste mes de decembro, Gustavo e máis Nicolas. O combinado galego pois non foi capaz de avanzar cara a fase final do torneo, pero bueno, seguro que foi unha moi bonita experiencia para os dous futbolistas e diso imos falar con eles. Pregunta obligada, empezo por Gustavo, xa que Nicolas me dicía que empezara por Gustavo. Bueno, como foi esa experiencia? Muy buena, me lo pasé muy bien. Nicolas? También, buen clima con los compañeros. Que é o que máis vos gustou? Reunirvos un pouco cos mellores xogadores de España de fútbol sala ou deses 3 equipos que eran Murcia, Ceuta, Madrid e Galicia, non? Supoño que é bonito poder xogar contra eles, non? Sí. Principalmente contra Murcia y Madrid, que tiene uno de los mejores equipos de España. De feito empezastes contra Murcia, que era o equipo anfitrión, e perdistes 3-2. Como foi ese partido? Coméntanos. Muy revuelto. Había contras y los árbitros también no estaban muy a favor nuestra. Cada balón que salía o era disputado era una falta y nos costó mucho empatar el partido. Que tal ambiente se respiraba no pabellón, Nicolas? Había moita xente, imagino. Sí, había muchísima gente. Moi, bueno, pues bonito xogar así, non? Con ese tipo de ambientes, ese tipo de pabellóns. Sí. O segundo encontro enfrontaste vos a Ceuta, perdiste 6-4. Como foi ese partido? Para mí tuvieron mucha suerte. En que vos faltou un pouquiño para ganar? Pesou vos ao mellor a derrota contra Murcia no partido inicial? Sí, supongo, no sé. Con partido contra Murcia tuvimos mucha intensidad y contra Ceuta bajamos muchísimo y íbamos en el descanso 1-0 y nos remontaron. Tamén imagino cansado porque foi os 3 partidos no fin de semana, non? Prácticamente en 2 días xogastes. E decíasme Gustavo que os mellores equipos para ti Murcia e Madrid. O último partido xogastes contra Madrid, que foi o equipo que se clasificou. Pregunta para os dous, merecido a clasificación de Madrid? Sí, moi merecida. Quen vos gustou máis dos xogadores que había na pista? Quen vos chamou máis a atención? Tanto dos rivales vosos como dos vosos compañeros de selección. De compañeros de selección, Yago el Parrulo y del equipo rival de Madrid, el 9, Adrián. Sí, el capitán del Madrid. Y de nuestro equipo también Yago, para mí. E como vos foi a nivel personal? Tivestes minutos, marcastes goles, como foi? Para mí no tengo quejas por minutos y no me metí. Yo por minutos no jugué mucho porque había que defender mucho y yo defendiendo no soy muy bueno. Y goles no marqué. Bueno, con que vos quedades da experiencia? Que foi que máis vos gustou de ir coa selección galega sub-16? Pues no sé, a mí es que me la pasé muy bien. No sé. Y de disfrutar. Tanto dentro da pista como fora da pista, non? A hora de, bueno, posibilidade de conocer xente do fútbol sala, de facer amigos, non? Sí. Vamos falar con Cristian Fustes, que é o entrenador deles no KDTA.
Fálame un pouquinho das cualidades destes xogadores, tanto dentro da pista como fora da pista. Bueno, Nicolás, empezo por Nicolás, porque xa casi se defineu ele un pouquinho defensivamente. Costalle moito defender, é un ala zurdo, ala pivot, zurdo, con moita calidad, non contra un, con desborde, con moita pegada, xoga un equipo, elaboración de balón, pero bueno, a hora de defender temos que estar casi o resto tirando por el para atrás para que veña a defender. Estamos, pero se chega a portanos moito en ataque, de feito, cantos goles levas en Liga? Non sei, sí, 13 por aí. Son moitos goles, vale, porque aparte xugamos en equipo, sabes, non é dicir que dependemos dun xugador solo e intentamos, pois, oye, sabes que a maioría dos xugadores cheguen á área, que os 4 xugadores participen, non que teñamos aí colgar balón e depender do que pase, sabes? Entón, pois, xa chego 13 goles. Ainda non acabou a primeira volta, son bastantes goles, xa digo, ten moita pegada, floxea un pouquinho defensivamente. Gustavo é un cierre, ala cierre tamén, igual que el desborde de un contra un máis físico, é un, como chamamos os, un tractor, sabes? Entonces, pois apórtanos tamén contra xente física, porque xa comentaba Chante que xogamos contra xente moito de fútbol, e bueno, aquelas que non hai atrás, pois é difícil de superar, de desbordar, vale? E despois cando vai hacia diante, pois que non, tamén nos ten pegada cas dúas pernas, vale? É un pouquiño tácticamente tamén costa un pouco, pero bueno, pouco a pouco iremos solucionando os problemas. Sei que temos un pouco o puntal defensivo e o puntal ofensivo do equipo, máis ou menos. Sí, a verdade é que sí, o Cierra máis o... Aunque bueno, el comigo xoga máis de ala, non xoga de pivot, sabe? Pero bueno, en fútbol sala, con un movimiento, con un tal, xa estás cambiando de posición. Consideras merecida, imagino, esa convocatoria, non? Coa selección galega sub-16. Sí, bueno, a ver, este é un grupo que xa che digo, a principio de temporada non contábamos estar onde estamos ahora mismo, están entrenando ben. O último mes quizás non estuveron ao nivel que tiñan que estar, ainda así foron sacando partidos, sabes? Esperamos que ahora na segunda volta, a volta de Navidades, pois que sigan dando ese pasiño adiante, e que sigan disfrutando desto que é importante. Oye, é un premio ir con a selección galega a unha fase final dun campeonato de España, pois non se vai todos os días. É como dixeron eles, xogar contra Murcia e Madrid, que ao final con Cataluña son as referencias a nivel nacional, pois oye, xa é un premio. Estar ali xa, pois, xa, che digo, un premio para toda a temporada, quedarse co recuerdo, e se en juveniles volven, pois oye, xa sería un éxito fruto do traballo, que quere dicir que siguen currando. Nadie lles vai regalar nada. Xa forades adestrar coa selección galega, xa forades algúns entrenamientos, supoño que non vos sorprendeu, non? Que vos chamaran, ou foi unha sorpresa para vosotros? Yo tuvimos un partido, un amistoso contra Cinco Coruña, e creo que non pasaría de aí, e me sorprendió cuando me llamó. Sei que foi unha alegría entonces. No teu caso? Yo también pensé lo mismo. No me creía que me iban a llamar. Na selección galega, pues, había máis de que equipos había máis xogadores? Santiago Futsal, ao mellor, ou... Sí, del Lugo Sala e del Lugo Sala, Barrulo, Liceo, Cinco Coruña, Club del Mar, Urela, Lugo Sala, como dice él, creo que había un chaval de Bueu, e un de Vigo tamén, e un de Vigo 2015. Sí, o sea que ainda estaba bastante repartido. Sí, no, estaba bastante repartido. De feito, a ver, o condicionante que tes é que só pode levar 3 nenos máximo por equipo. Por equipo? Sí, é unha norma que teñen, entón non pode levar, bueno, máis de 3 logo por equipo, entón despois ten que estar un pouquinho diversificado. Bueno, vamos falar logo do equipo cadete da Liga Galega Cadete, un pouco cal é o objetivo. Falábamos antes de que non hai por agora división de honra, polo tanto non hai posibilidade de ascenso. Cal é o objetivo que vos marcades para este ano? A ver, o objetivo que nos marcamos na base desde pequeniños é que cheguen arriba ao primeiro equipo mellor formados posibles, sabes, tamén teñen juveniles, é que de cara ao ano que ven, pois oi, que cheguen a juveniles, cheguen a unha selección, é que sepan facer, sabes, que un entrenador lle pida calquer cousa, que sepan facer esas cousas, traballar ao máximo de conceptos posibles. É unha categoría que xa ten moitos contenidos, eles ao nivel que están entrenando, pois que eras que non, están nos absorbendo bastante ben, e oi, temos que seguir. Ahora estamos aí, como digo, é un caramelo que, bueno, non contábamos con el principio de temporada, pois bueno, pois vámonos a intentar. Se ao final de temporada non o conseguimos, pois oye,
bienvenidos, o sea, se o conseguimos ben, así non, pues seguiremos peleando. E o objetivo final é que cheguen arriba, xa che digo, o mellor preparados posible. Que vos dice neste sentido do que está falando Cristian, que vos dice Cristian para que mellorades a cada un pouquiño a nivel individual, en que vos fai máis fincapé? Estes poden che dizer que son dos que máis caña lles dou, así que non se escondan. Gustavo, por exemplo, en que cosas che dice Cristian, pues, que debes mellorar ou que debes facer mellor? En el ataque, cuando salgo de un regate o algo, que tire, que no le esté chupando. No vosso caso, Nicolás, no teu caso? Que salga de los regates y que pegue, porque me enrollo mucho y regateo de más. Y que defienda, fundamental. A este pido, perdona, Dime. que pense un pouco. Nicolás quer regatear un, quer regatear dous, quer regatear tres, hai moitas veces que ten opción de pegar, e volvo ao defensor e digo, non vais ao defensor, que veña o defensor a ti. É o que lles pido moitas veces, é o de defender eso. Aí sí que non negociamos. En que ambos fixades, pregunta para os dous, quen son os vosos ídolos? No fútbol sala, no deporte? Yo no tengo. Nadie en especial? Ricardinho. Un xogador espectacular, Sí. Dá gusto verlo xogar. É defender. Un xogador moi completo. É un tío que defende superioridades e inferioridades. Sabes? É o mellor xogador do mundo. Entonces, tense que fijar niso tamén. Pero bueno, sempre o máis Claro, fácil que é damos, fixar. sí, carrabonas e cos goles que mete, sí, de acuerdo. Pero tamén o que fai por detrás, Sí, pues que hai que o fai que sexa completo. que hai traballo, Sabes? parte da calidad que ten. Exactamente. Bueno, volvedes á competición o día 13, non? Contra Club Club de del Mar Mar en Coruña, sí. En Coruña, pero antes va de xogar torneo mañá a Pontevedra, 29 e 30 de xaneiro, non? Co KDTA tamén vai o Xuvenil B. Bueno, pois non hai descanso, non? Para os equipos da base de Burela hai que seguir xogando, formándose. A ver, estas navidades xa martes e miércoles fomos con 4 equipos Carballiño, perderon todos en cuartos de final, eran os equipos Bs, e ora mañá, ao ser descanso ayer, e volvemos xa, perdón, hoxe, e xa volvemos mañá a 7:30 da mañá, arrancamos co KDTA, co Juvenil B, pois para Pontevedra, un torneo que xa é o terceiro ano que vamos, que medra o nivel ano tras ano, e que, bueno, que esperamos competir e facer un bon torneo, a verdad. E que disfruten, porque nestas fechas e todo, pois oye, Hai que disfrutar, hai que vivir un poquinho máis relajadamente. e vamos xugar, que é importante tamén contra outros equipos que non temos na nosa liga, que queres que non vamos ver tamén o nivel ao que estamos contra outros equipos. Por citar BEADE, Escolas Deportivas de Marín, Leis Pontevedra e Vigo 2015. E como decíamos, volve a Liga o día 13, tedes un partido complicado en teoría contra o Club de Mar, que é o terceiro, non? Partido ali, que aparte xa xogan na casa, sempre é complicado puntuar fora, é un equipo que conta con moitos xogadores de fútbol, do Depor e equipos de Coruña, que destaca que xogan en Liga Gallega e División de Honor de fútbol, e bueno, vanos ter a todos, e bueno, nosotros iremos ali, pois oye, intentando a ver se rascamos algo, e bueno, a seguir peleando, como che comentaba, vamos a seguir traballando toda a temporada, e se ao final conseguimos o objetivo, pois benvido sexa. Pois Nicolás, Gustavo e máis Cristian, seguiremos vos a pista, a seguir dándolle ben ao fútbol sala, a seguir disfrutando do deporte. Foi un placer tervos aquí en Xogo Bonito. Imos falar, vamos a acabar este bloque de fútbol sala. Bueno, recordábamos esa participación do KDTA, do Xuvenil B en Pontevedra, nese torneo de Pontevedra, tanto mañá como pasado. BEADE, Escolas Deportivas de Marín, Leis Pontevedra, Vigo 2015, os rivais do KDTA, os rivais do Xuvenil B, Leis, Vigo 2015 e BEADE. Tamén se disputou onte pois o trofeo de Nadal Mariñán da Fundación Indecon. Participaron 4 clubs con 7 equipos. Participaron Lourenzá, Santiago de Foz, Celeiro Xove e Pescado Rubén Burela. Imos facer un pequeniño parón en Xogo Bonito, e a volta do parón falamos con Juanma da actualidade do primeiro equipo do Burela Pescado Rubén. Radio Burela, 107.7 FM.
Estamos en directo na emisora do Corazón da Mariña. Estamos en directo en Radio Burela, en Xogo Bonito, programa que vos acompaña, como sabedes, todos os luns e todos os xoves por volta das 8 da tarde, con toda a información, toda a actualidade do deporte en Burela e na súa contorna máis inmediata, co fútbol sala, co fútbol, co baloncesto, co atletismo, con todo o que pase, todo o que ocorra relevante para nós e para a nosa vila. Facemos previas, comentamos partidos, dicimos resultados, damos a oportunidade sempre de que compartades o noso programa e que entrades en antena e falades cos nosos convidados e con nós chamando ao número 982 57 51 71 982 57 51 71. Continuamos en rigoroso directo en Xogo Bonito. Adiante, Ramón González. Gracias, Matías. Pois vamos seguir falando de fútbol sala. Vamos falar agora, como dicíamos, do equipo masculino do Pescador Rubén Burela, que perdeu na casa 0-2 contra o Noia. Os goles de Coei e de Quintela, o último no minuto 40. Mal día do equipo laranxa, que caeu en Vista Alegre ante un rival pois, que chegaba a Burela moi necesitado de puntos, estaba na parte baixa da segunda división. Os bureleses encaixaron axiño 0-1 e pasaron por momentos de desconcerto. Despois melloraron, sobre todo na segunda metade, crearon varias ocasións para ter sumado algún punto, pero o 0-2 chegou no desenlace, co Burela xa emborcado á procura do empate. Pues, pobre final de primeira volta para o cadro burelés, que suma só un punto dos últimos 9 posibles. O Pescador Rubén Burela é quinto, ten 26 puntos, e de momento está pois a 6 del Pozo a Barcelona, que teñen 32, e o terceiro posto é para o Valdepeñas, que ten 31. Creo que temos xa ao outro lado do teléfono a Juanma para falar dese partido, tamén para que nos faga balance da primeira volta do equipo. Boa tarde, Juanma. Hola, boas tardes. Bueno, que valoración faz dese partido contra o Noia? A ver, a valoración en canto a resultados e puntos é negativa, pero en canto ao que o equipo, o corpo do equipo é positivo. Ao mellor houve fases que teníamos traballado, nos demostramos, non fomos inteligentes, como dixen despois do partido, pero quitado eso, pois nada que reprochar ao equipo, simplemente ese matiz de non ser inteligente. Falas de eso, que por momentos faltou vos inteligencia para afrontar as situacións nas que vos puxo o partido. Exactamente a que te refires? Faz referencia ao mellor a atacar a defensa rival? No, refírome que sabíamos o partido que nos íamos a encontrar, que foi exactamente o que falamos, non? Sobre todo, pois, co marcador en contra, pois, o planteamento do equipo rival se fortalece, pero quitado eso quedaban moitos minutos de partido, o que tiñamos pactado entre nós para generar ataque ante esa defensa. Houve fases que fixemos, sobre todo na segunda parte, non na primeira parte, e iso nos lastrou un pouco. Ainda así o equipo tuvo ocasións, nas materializou, e pues, ao final, se non marcas goles é complicado ganar os partidos. Fixemos méritos para generar ocasións e marcar algún gol, sí, non se marcaron, e nada que reprochar, ao contrario, por seguir traballando, pero creo que o que transmite o equipo, a capacidade de traballo, a intensidade defensiva, é dicir, os números están aí que corroboran un pouquinho as sensacións que eu teño, me transmiten os jogadores. Sobre todo nesa segunda metade estivo moito mellor equipo, deu outra cara, non? Sí, incluso despois po 5-4 nos generou dúas ocasións de marcar gol en segundo pau, outra casi encima da línea, non se marcou, sería 1-1, estaríamos falando de outra situación, non? Teníamos que estar falando do mismo, non? O problema iba a ser exacto. Despois, que no 5-4, pois nunha pérdida, nunha bola que nin controlan, a cazan ben e vai en dirección á portería, pois xa matou o partido, non? Quedando moi pouco margen de maniobra, cando en 39 minutos non marcas gol, é complicado en un darlle a volta ao partido. Bueno, foi un mal final dun bon comportamento na primeira volta do Burela, un punto de 9 posibles nos últimos 3 partidos sen gañar. Hai necesidade de resetear un pouquiño, máis sobre todo quizá a nivel anímico por eses últimos resultados? No, para nada, eu creo que o equipo empatou con Mengíbar despois de darlle a volta, creo que é positivo eso. O equipo empatou con Betis, que era unha cancha moi difícil, na que Naide ganou, entonces quero dicir que esos dous empates pues, que a sensación que dá que te esquemas é
unha valoración da primeira volta tendo a sensación do último partido, creo que é errónea, non? Eu creo que a valoración do equipo en conxunto, en global, nos 15 partidos, para min, sin duda ninguna, e os números están aí, dicen que é positiva. Chega un xogador novo, o pivote Héctor Alba D'Alejo, en que vos pode axudar? Que cualidades ten este xogador? Bueno, sobre todo é un xogador que se move moi ben en zona de finalización, interpreta moi ben o xogo ofensivo, depois é un xogador con moita experiencia, moi disciplinado tácticamente, e que nos pode axudar bastante en presencia en zona ofensiva. Bueno, o partido que volvedes á competición vai ser duro e apaixonante, non? Valdepeñas, o equipo que marca o ascenso hoxe, xa que os dous primeiros son filiales, con 31 puntos, pode ser un partido chave para vos, non? De perder a vantaxe deles pode ser importante, xa sería de 8 puntos, pero de gañar quedan nada, quedan 2 puntos, non? Eu estaríamos falando do 55% da Liga, que aí se decida todo, vexo ainda un pouco precipitado, e sobre todo cando tes que analizar o que está ocurrindo nesta primeira volta, non? Que Naide acabou de abrir unha brecha considerable, todo o mundo está enganchado, nunha jornada ganas 2 partidos seguidos, perdes 2, é dicir, a valoración ten que ser cando realmente se parta a clasificación. A día de hoxe non ocurre eso, está claro que é un partido que pode abrir brecha entre eses dous rivales por a diferencia de puntos, pero bueno, eu creo que é moi precipitado, pase o que pase, é dicir, gana Valdepeñas se sentenciar o Burela, ou gana Burela e xa parece que xa somos campeóns, non, ao contrario, hai que decir que quedarían 14 partidos despois dese, 14 partidos son moitos puntos. Bueno, Juanma, por último, pois, ao Mediclub como eres, adestrador anteriormente da base, agora do primeiro equipo, quería che preguntar por los dous xogadores que temos aquí hoxe no estudio, que son Gustavo máis Nicolas, un pouco que consello lles podes dar a estes xogadores, cadetes de segundo ano, dúas promesas, para chegar algún día ao primeiro equipo? Pois, o primeiro que faigan fútbol sala por pasión, porque lles guste, e despois que non deixen de esforzarse, non? Que a pasión e co esforzo, seguro que donde se queiran plantear chegar o van a conseguir. Juanma, pois moitas gracias por atendernos, feliz 2018, que sexa un ano de éxitos para Juanma e para o Burela. Vale, de acordo, pois nada, moitas gracias e unha aperta para todos. Pois foi todo por hoxe, acabamos en Xogo Bonito, de novo moitas gracias por estar aí, convidamos a que non vos vaiades, porque pronto pois vai comezar o programa Parolando con Pepe Peinó, van facer un resumo do 2017, emprazamos pois, para o xoves 4, estaremos aquí de volta, máis deporte, misma hora, mismo día, 8 da tarde, 107.7, en Xogo Bonito. Moitas gracias, ata daquela. Radio Burela 107.7 FM.